Bueno, falaremos despois. Iba a dicir eu, despois vou explicar por que non levo ahora mismo o traxe posto. A onde temos que ir? A Pazos, non? A Traspazos. Hai lío hoxe en Traspazos, eh? Vamos facer un sketch en directo. Non quere dicir que os outros non fagamos en directo, eh? Pero 10 da noite van ser. Alcaldesa, ¡Ey! moi boa ¡Hola! noite. Buenas noches, ¿qué tal? Que tal? Estou aquí organizando un pouco e xa vamos. Roberto! Vaya dous pájaros tes aí, eh? Son os municipales. Señor, eh? Nada, estou aquí dándolle unhas indicacións e xa vou. Non vai ser fácil, eh? No. Eu teño que cambiarme de Pepe. Perfecto, vai Vale. indo. Venga, Xa lle vou dando eu. vamos a la alcaldesa. Vamos a Traspaso. Vamos. Bueno, como vos estaba dicindo, vale? Vos siempre, esto por favor metedeo na cabeza, siempre un metro aproximadamente detrás de min, vale? Si eu marco pa aquí pa dereita, vos vindes comigo pa dereita, vale? Si eu digo esquerda, comigo pa esquerda. Aí está. Dereita, esquerda. E ahora, ¿quién pudiera tener la dicha que tiene el gallo? El gallo sube, echa su polvorete, racata pum chin chin y se sacude. Así me gusta, sí, señor. Que sea a última vez que vos explico isto, porque tiña de lo que ter máis que sabido. Unha última cousa. Cando veña Pepe o da taberna, conocedes, non? O veciño Pepe, se mete con vos, detenédelo. Vale? Quedouvos claro isto? Bien. Bueno, e agora teño que entrar no pabellón para darlle unha mala noticia aos meus veciños de Traspazos. Supoño que escoitaron falar de que un asteroide ven cara aquí, cara á Terra. Pois ahora sábese con exactitud que ese asteroide ven cara aquí, cara a Traspazos directo. Toca prepararse para o peor. A vida da alcaldesa é así de dura a veces. E agora teño que comunicarlle aos veciños que eles aínda non saben nada. Meus pobres. Bueno, e eles sin graduado escolar, nin nada, pero bueno, non pasa nada. Bueno, estades preparados? Vamos pa dentro porque temos un traballo duro que facer. Vamos alá! Viva, ca que pillei o martes. Non sei por que non teño resaca. El cuerpo humano es fascinante, es unha máquina perfecta. Non entendo como non teño resaca, eh? Ah, claro que non deixei de beber, claro, ten sentido, claro. Bueno, a ver se chega xa a alcaldesa, non? Que ten unha convocatoria urxente, a ver se aparece por aquí, a ver que nos quere. Alcaldesa! Pudiera tener la dicha que tiene el gallo sube, echa su polvorete. Vamos a ver, pero que música é esta pa unha celebridade como a min, unha alcaldesa, coa súa debida escolta, pa entrar nun pabellón, eh? Unha cousa son os cachondeos que temos nós entre bambalinas e outra que me poñes ti esa música, vale, mona? Estás moindo? Pois pon música solemne como é debido. Pueblo de Traspazos, non vai ser risa ahora. Citeivos de urgencia extrema aquí no pabellón por un asunto de extrema gravidade. Polo que antes de comezar, quero saber si estamos aquí todos os veciños. Estamos Falta todos? Pepe, falta Pepe, o da taberna. Pois chegará tarde, como sempre. Pepe o da taberna. Acordádevos dunha cousa. Si vos falta o respeto ou se mete con vos, inmediatamente Detenédelo, vale? Cántate este carnaval. Cántate este carnaval. Con el mundo entero. Carnaval, carnaval. Carnaval, te quiero. Mairu, cha, cha, cha. Pepe, Que? estamos a jueves, o carnaval xa acabou. Non acabou aínda como vai acabar. Mira que ben disfrazados van estes dous, No. eh? Van espectacular. Ah, Espectacular. Señor. Epa, aí como va. Mira que disfraces, si parecen municipales, esta hasta lle meteu barriga de adorno. Este é brutal, espectacular, eh? Pepe, son policías de verdad. Que policías de verdad, se parece Pixie Dix. Son policías locales do Concello. Joder. E que os collen así con cara de velutina pa esto. Eh. Eh. Que? Bla, bla, bla. Pero que vos dixen? É que queríanme deter, pero non viro as ensaios que saben eles. Vamos baja por para. Que tal, Lucas? Como estás? Hombre. Ya, tes mala... Que tal, Pepe? Ai, Tes mala... Mal aspecto. En que cártel andas? non terás hielo, verdad? No, non trouxen diano. Que nos quera a alcaldesa desta vez? Que pasou, alcaldesa? Veciños de Traspazos, hoxe estamos aquí todos reunidos porque quero comunicarvos algo importante, vale? Pueblo de Traspazos, atención, chamaron da NASA. A tarjeta do hormiguero non chaman, pero desas mierdas chaman todo. A NASA, viste? Na NASA, mima. Liáchela ben o martes, ou que? Oh. Oh, no, non foi nadie. Pero de que, que era a NASA? Seguramente escoitástedes falar de que un asteroide vai impactar contra a Terra. Eu non vexo os programas eses de cuarto milenio, a mierda esa, non vexo. Foi o presentador, fai cada parada de falar, o tío. Casualidade. E quédase quieto, fai máis paradas que o Castromil. Eu a veces queda o tío sin falar. Vou mexar, volvo, e ainda non arrancou, tío. Non vexo. Eu a verdad sí que escoitei algo dun asteroide que iba a chocar co planeta Terra no ano 2032. Sí que escoitei algo, pero non... Bueno, no ano 2032, como dicían os da Palma, tranquilos, hai tiempo a comer. Dá tiempo a comer. Daqui ao ano 2032, Ben, sí, efectivamente iba a ser no 2032, pero polo visto parece ser que se vai adiantar. Adiantouse. Para o 2030? O 2030 ou que? No, Pa cando? o asteroide ven pasado mañá. Pois sí que se adiantou pouco, sí. Bueno, ahora adiántese toda, Navidad, rebajas, todo. É unha pregunta, por que a NASA chamou a vostede? É verdad, por que o chamaron os da NASA a usted? Os da NASA chamaron a min porque parece ser que o asteroide vai caer aquí, en Traspazos. Joder. Na lotería de Navidad ni unha pedrea, pero estas mierdas, Ben. estas mierdas caen todas aquí. Por favor, Si viñeron outro día dos de Jehová e me dixeron, "Esto, o fin do mundo está aquí", dixo, pero aquí. Por favor, pido tranquilidad, vale? Nestes momentos é moi importante manter a calma, estar. E o outro non marchou porque non oi. Alcaldesa. O sea que ven un esteroide contra nós. Contra Traspazos, efectivamente. Pero se ve un asteroide, por que non disparan un misil e xa está? Ah, como nas películas, que disparan un misil e destruyen. Aniquílase. Vamos a ver. Si o asteroide caera ao mellor na ciudad de Nueva York, entendo que mandarían un misil. Pero o asteroide vai caer aquí en Traspazos, pa que van gastar un misil? Claro. Bastante fixeron con chamar e avisar. Sí, que podían ser cabróns e dicir, non dicir nada. Efectivamente. Sí, a verdad que aí tuveron un detalle os da NASA avisar. Pa catro mierdas que estamos aquí, claro. Vamos, peor é que vamos morrer vírgenes a maioría. Eso é o jodido. Cuidado, cuidado. Que eso tamén daqui a pasado mañá ten solución. Pero bueno, eu deixo aí. No, os Cal é da o NASA, protocolo? Cal é o protocolo de actuación? Sí, que propón a NASA? A NASA ten un protocolo que é que abandonemos o pueblo canto antes. Como vamos a abandonar o pueblo onde nacimos, onde este pueblo que nos criamos, onde pareu miña abuela, me cago en la mar. Pareu miña abuela que nunca tuvo fillos, vai parir calquera aquí. Eso no, eh? Aquí yo nací y aquí quiero morirme. A No, NASA, no, eu non me movo de aquí. Yo no me muevo. Eu morro aquí en Traspazos. A NASA ofrécenos a cada un de nós dos habitantes un piso en Marbella. ¡Vámonos! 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 ¡Venga! ¡Vamos! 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 ¡Venga! ¡No para! ¡Vámonos! Por saco a Traspazo lo que ten aquí. Al final tocou a lotería. Al final, Al final, sí. Ostras, qué maravilla, E eh. tamén nos van dar a cada un un sueldo vitalicio de 3.000 euros. ¡Toma! ¡Asteroide! ¡Oe! ¡Asteroide! ¡Oe! ¡Asteroide! ¡Oe! ¡Asteroide! ¡Oe! ¡Oe! ¡Bravo! ¡Silencio! Tiña que vir un asteroide cada 15 días. ¡Silencio! Sí, señor. ¡Quietos todos! Ponte pa aquel lado, senón despois para identificar os cadáveres en follón. Oídeme ben unha cousa. De aquí non vai marchar ninguén. Non está dicindo que nos dá unha casa en Marbella e un sueldo de 3.000 euros para marchar de aquí. A Corporación Municipal de Traspazos reuneuse esta mañán nun pleno extraordinario. Extraordinario, non creo. Nun pleno extraordinario esta mañá. Extraordinario, sería un pleno normal. Como moito, un pleno fenomenal. Extraordinario é o que tiña Pepe da Chaira no medio das pernas. Eso sí que era extraordinario. Tu ven aquí. Eso era extraordinario. Porque era unha cousa que non se mira. Tu ven aquí, adiante. Bueno, o caso é que nos reunimos Sí, reunióse o e ayuntamiento. decidimos por unanimidade. Por? Unanimidade. No. Creo que no. Unanimidade. Ahora sí, un aplauso para el. ¿Qué decidieron? Que gañamos por votos que o pueblo, os habitantes de Traspazos non imos abandonar a terra dos nosos antergos. Bueno, antergos, nembargantes, beirarrúas. Eu tamén sei falar como castelao, pero en Marbella ten outro encanto. Se lo dá unha casa en Marbella, haberá que ir pa Marbella, non? Digo eu. Vamos a ver, a Corporación Municipal decidiu non aceptar a oferta da NASA e quedarnos en Traspazos para recibir o impacto do asteroide todos xuntos e morrer xuntos. E despois dice que non son graciosos os gallegos. Oh, joder. Hola, hombre. Por favor. Bueno. A ver, ten cada... É coña, no? Como vamos a morrer aquí se nos dá unha casa en Marbella 3.000 euros? No, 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 no. Vamos morrer todos xuntos aquí. Ah, que bonito. Alcaldesa, vostede perdeu o norte, verdad? No. Vamos a ver, a existencia dos transpancenses. Pero por que lle mete pan? A existencia dos traspacenses. Sí, os de Traspazo. Os de Traspazos. Sí. Está vencellada a Traspazos. Sí. A nosa vida, pensádeo ben, non tería sentido si Traspazos desaparece. Por eso, imos morrer todos aquí en Traspazos. Todos, vale? Xuntos. Vale. Eu de todas maneiras, cando veña asteroide, eu non me vou poñer moito no centro. Poño un pouco no lado, a ver se... É a movida. Bueno, voulle dicir unha cousa, alcaldesa. Estou completamente de acuerdo con usted. Claro. Os de Traspazos, pues hai que Morrer morrer. xuntos. Hai que morrer todos os de Traspazos. Que pasa? Que eu nacín en Abadín. No. Eu nací en Abadín e vim pa aquí pa Traspazos porque vivía aquí a miña muller, que se poña ela. Eu son da diócesis de Mondoñedo. Vamos a ver. Pero levas 40 anos aquí. Eh? Levas 40 anos aquí. Cala a boca un pouquiño. Eso non ten que ver. Os de Pazos, que Pepe, estás censado no ayuntamiento de Traspazos. Desanóteme, Eres de desapúnteme. Un non é onde nace, é onde traspace. Vamos a ver. Pueblo de Traspazos, o día do impacto, que será pasado mañán. Sí. A borrachera que ten a vella hoxe. Reunirémonos todos na plaza do ayuntamiento, Sí. ali, e faremos a festa máis grande que houbo aquí en Pazos. Hai festa. Festa, haberá churrasco e barra libre pa todos. Pois que veña o combo dominicano, así tamén lle fan un favor, hombre, aí estábamos todos xuntos. De feito, a festa ímoslle chamar, atención, o Asteroide Fest 2025. Joder. ¡Bravo! ¡Música y luz! Xa. ¡Sí, señor! A ver, se é churrasco e viño, ao final morremos como gallegos. Sí. No, churrasco e viño e listo. Ata me vou alegrar que a última cara que vexa sexa túa, guapa. Bueno, eu a ver se podo estar aquí ese día. Pero vostede non vai estar? Eu, a ver, como vos explico? Eu de mil amores estaría aquí, vale? Que pasa? Que eu teño unha reunión en Santiago na Consellería ese día. Entonces teño que ir a Santiago e vou facer todo o posible para chegar a tempo. Eso tendeo claro, eh? Por favor, non dudedes desto, eh? Eu non digo nada, que eu ese día teño urólogo, pero prefiero quedar aquí. Prefiero quedar aquí. Pero a ver se entendín eu. O sea, que vamos morrer todos aquí e usted ese día non está. Pepe, eu teño que seguir coa miña axenda como alcaldesa. Eu teño unha reunión en Santiago, pois teño que ir. E digo vos unha cousa, dóeme máis a min isto que a vos, eh? Bueno, permítame que lo ponga en duda, No, dóeme a alcaldesa. mí máis. Non creo. A ver, vai nos caer un asteroide. Vamos a levar un trallazo encima, vamos a bailar, eh? Darános un casco ou algo, non? Claro, tenemos un casco, polo menos. Casco non hai, pero haberá chalecos reflectantes para todos. Ah, entonces sí, entonces non hai problema. E digo, e por que non cae o asteroide na sede de Galicia de Podemos, que así non mata a naide? No, malo será. Malo será que matar a gente. Joder. E digo eu, e ao mellor estamos montando todo este numerito e ao final todo o que dixo a NASA falla e o asteroide pasa de largo. Eu vi nunhas noticias que pasaba de largo, eh? Xa oficial. Sí? Sí. Había eso. Xa falei cos da NASA diso, eso é un bulo que lanzaron pa que o resto do mundo pois estea tranquilo, porque o esnafrarse contra aquí, contra Traspazos, o resto do mundo dalle exactamente igual. Ah, claro. Home, pero co sonido alguén se extrañará, non? Que sonido? O pum. Claro, vai haber unha bomba, unha hostia. Pero a coincidir con Domingo de Piñata nadie se vai vale, dar conta alegría. que... Vale. Eu non me fío destes americanos, eh? Non me fío nos da NASA. Eu creo que debemos falar con alguén que entenda desto. Unha persona que entenda desto. De asteroidismo. Como a quen? O, pois un veterinario, un compoñedor, alguén. Non sei, joder. Non había hoxe que viña a Land Rover unha persona que preparada? Unha persona que fala e cando fala senta cátedra. Jorge, mira. No, outro, Rapel. Rapel. Non viña Rapel a Land Rover hoxe? Sí. Pois chamámosle, que nos diga el si vai morrer a moita xente ou non. Rapel. Ou se hai que apartarse ou non. Está por aí. Non ensaiou o sketch tampouco, pero hai que ver como vai. Probamos. Pásalle como a velutina que está aí ao teu lado. Que entre Rapel! ¿Cómo está? Qué alegría, qué gusto de público, hija. Pepe. ¿Cómo estás? Muy buenas Encantado, tardes. encantado de estar Non con sabía vosotros. que levaba tamén Ferrero Rocher. Lo llevo puesto. De verdad. Adiante. ¿Qué tal, señor Rapel? ¿Qué tal? Mire, Un placer estar. No me digas de usted, ¿eh? Bueno, perdón, é que estamos aquí no pueblo de Traspazos e queríamos saber si o asteroide que vai impactar coa Terra si vai a impactar contra Traspazos. Usted pode velo? Pero non vai velo así por ciencia infusa, haberá que meterlle algo paralelo, unha bola de cristal ou algo, non? Mirar algo. Usted onde lee o futuro normalmente? Hombre, pues en muchas cosas, desde un culo hasta. ¿Cómo? Sí, por un culo se puede adivinar Venga, vamos, cosas. sala, que va? Os sacrificamos a velutina. Pero escucha, el asteroide no se puede ver en el culo. El Pero culo como vai ver o futuro no cu? Sí, se puede ver de una persona que tenga culo, claro, se le O que puede. se pode ver no cu será o pasado, o futuro. No, se ve futuro. Esto é o que os chavales chaman unha predición PEC. Pec. Por el culo. PEC. Ah. No. No, pero vamos, si no, ¿por una qué no bola de- facemos as cousas como se facían? Una bola de cristal. Unha por bola de ejemplo, cristal. Claro, la bola. Pues Me está, encanta. pues tráedelle unha bola de cristal, por Una favor. bola. Perfecto. Perfecto. Vale, John, vale. Lo del asteroide yo no Pero lo. non vai dicir abracadabra ou algo así. Porque abracadabra aparte está posto polo hemisferio sur, poñe polo hemisferio norte. Perdón. Más da que no hace falta No, ni porque el estaba mirando abracadabra. Chile. Joder, mire, por lo menos. La energía puedes verla centrándote en la bola. Y entonces se puede ver Velutina, ponte aquí. la posibilidad del asteroide. Y entonces mirando a ver si puede haber una tragedia, una gran desgracia aquí por un asteroide ni por nada. Sí. Aquí no va a haber ninguna Cíñase desgracia. ao guión. Nada, nada. Sí. Que no va a haber esa catástrofe, que el asteroide se va para otro sitio. Sí te que lo digo va a yo. haber. Ah, no, está, aí deronlle outro guión distinto. No. Sí que va a haber. Ten que dicir que ven un asteroide contra Traspazos. Sí. Ah, sí. Bueno, pues entonces yo, si vosotros lo tenéis tan seguro, bueno, pues entonces se puede ver que el asteroide caiga cerca. Aí o tes, Pepe. Que? Ahora que? Agora, hostias. Ah, Unha cousa. e mire aí na bola si vai haber algún superviviente. Claro, porque vamos a estar todo o pueblo aquí para recibir o asteroide. Mírame si hai algún superviviente. Pues curioso. Hay un personaje. Usted dase cuenta que leva as gafas de revés, ¿no? Sí, no, yo diría, no, perdona. Yo diría este personaje que yo veo puede ser Hai un superviviente ou non? un Alcaldesa, superviviente. ¿verdad? Hai un superviviente. Un superviviente. Hay un. Sí, uno, pero Un. yo veo, mira, el superviviente, yo veo ¿Quién? un tal Paco de Chaira. Paco de Chaira era como fuera. Sobrevive Paco da Chaira. De esa hecatombe, sí. Yo le veo que queda aparte, fuera. Vuelva a mirar Paco otra vez, de Chaira, vuelva a mirar. fuera. Pero pon así, Paco da Chaira. Paco de Chaira, Paco da Chaira. fuera. O sea, como que no, No, le ataca ese sobrevive. cataclismo. Sí, queda fuera. Morremos todos y Paco da Chaira sobrevive. Una de dos, o sobrevive o se muere antes de que llegue esa hecatombe. Y entonces ya no le pilla. Pois xa me jodeu outro chiste tamén. No, porque me chamaba a atención porque Paco da Chaira enterrámoslo hai 5 anos. Mira, nada. No. Marcho, que teño que marchar. ¡Aplauso para Rapel! ¡Rapel en Land Rover! Bienvenido. ¿Cómo estás? Bueno, benvido a Land Rover. Non dixeche ninguna palabra do guión, pero importante, quedou bonito igual, quedou bonito. Claro. Claro. Sí, luego, ¿sabes lo más bonito que tenéis aquí? El público que tenéis con vosotros. Ah, qué cabrón, tío. Eso es lo mejor. Eso es lo mejor. Así es. Eso es lo mejor. Eso es lo mejor. Un placer. Creo que é a primeira vez que temos en Land Rover, bueno, tú eres a primeira vez que estás aquí. Nunca Espera. tuvemos un futurólogo. Se pode dicir así, futurólogo. Futurólogo. Sí, estuvo. ¿Cómo se chamaba? Joao. Joao Simões. O maestro Joao. Nada, eso no vale para nada, no. Maestro Joao non é o Trapallada. mismo que ti. Con todos mis respetos. Es, Trapallada. Bueno, no, es un Trapallada. profesional. Es un Trapallada. profesional. No. Trapallada. Es un profesional. Trapallada. Hay que respetar. Trapallada. Hay que respetar a la gente que tiene el valor de ponerse delante de una cámara a enfrentarse a un público. Bravo, Rafael, bravo. Bueno, dos cousas, Rapé, dos cousas. A ver. Primeira cousa, hoxe vai estar con nós no programa tamén Jorge Mira. Jorge Mira, que é tamén un futurólogo que temos aquí en Galicia. Bueno, unha persona que ten futuro. Muy bien, muy bien. No, realmente é científico, profesor de física Cuántica. Cuántica. Muy bien. Entonces queremos contrastar un pouco o que a ciencia La mía y la de él. ciencia la tuya y la ciencia. Yo respeto a todo el mundo. Sí, ¿no? Entonces él me va a adivinar cosas a mí, yo a él, ¿o cómo lo vamos a hacer? Por aí vamos ben. Por aí está ben. Por aí ben. E depois, isto xa, non sei se che gusta ou non, eu hoxe non puxen aínda o traxe que poño normalmente, porque trouxen un traxe especial para hoxe. Para mí. Sí. No, para mí. Ah. Para entrevistarte. Ah, muy bien. Trouxen un traxe distinto aos que levo habitualmente. Normalmente vou de Discreto, rosa. discreto. Tú serías capaz de adivinar de que color é o traxe co que te vou recibir xusto despois da publicidade? Yo muy clarito no, lo veo así fosforente, llamativo. Fosforente? Esa palabra Sí, existe, fosforente? Sí. Yo veo un color, fíjate, como color fuego, como si aparecieras color como una naranja o una mandarina, un color así. Llamativo, chillón. Y vas a estar bien, mira, yo estoy de granate y tú de un color como mandarina o Pero eres capaz de decir un color? Yo diría naranja. No sé, digo yo. ¿Qué pasa? Bueno, vamos a publicidad y a ver de qué color é o traxe. Vamos. Just a soul whose intentions are good. Oh Lord, don't let me be misunderstood. Bueno, xúrovos que non estaba nada preparado, eh? Dou fe. Vou abrir o traxe, vale? Acabo de flipar. Estádelo vendo? Estou flipando, eh? Seguimos grabando, compañeros, sí. Para que despois o público da casa vexa. Pois vamos a vestir, vamos a vestirnos. Vamos a facer, despois da publicidade, facemos un cachillo de programa de máis ou menos sobre 20-25 minutos e despois xa facemos un parón, vale? Pero ahora permanecemos aquí, vale, graciñas, oye, estamos facendo señal, vale, seguid así. Dime que se seguides así, que lle meten unha noche pazo un bocadillo, vale? Young King, baby. Para toda mi gente, Chile, Perú y Argentina. Seguimos Para toda la